Tras máis de 3 meses a fronte do Concello, o Executivo de Compostela Aberta cre ter cumprido 2 obxectivos importantes: recuperar a confianza e a normalidade da institución tras 4 anos convulsos. E existe unha frustración xeralizada respecto á relación dos veciños e veciñas ca institución, que se arrastra xa dende hai anos, e que hai que intentar subsanar, non? Nese sentido, bueno, a cuestión da participación, das visitas ás parroquias, aos barrios e o esforzo por ir recollendo, auditando e ordenando pois, todas as demandas para podelas ir priorizando, foi un dos vectores de acción. E logo no que ten que ver ca relación interna dentro da casa, unha relación bastante deteriorada nestes últimos 4 anos. E aínda que di que non lle gusta falar da herdanza recibida, Noriega cree que hai que ter en conta a situación de partida do seu goberno. O rexedor recoñece que non son perfectos, pero asegura que tanto el como os seus están completamente entregados. Non sei se é polos alomiños recibidos e as hostias recibidas, pero creo que vou de frente. Quero dicir, personalmente, o goberno tamén, non? E eu que non lle podo negar ao goberno municipal é que a ilusión, o tempo, a dedicación e o esforzo, non? Dentro de todo esa fórmula, que pode haber moitas cousas positivas, sí, que pode haber acertos, sí, que pode haber un erro, evidentemente, e que nós non imos actuar como se aquí fóramos omnipotentes e perfectos e non fóramos a cometer ningún erro, pero que sí que nego a maior de que estemos de perfil. Sobre as críticas recibidas pola oposición acusando a Compostela Aberta de non dialogar, o alcalde nega e asegura que están a facer un gran esforzo por sentarse con todos os grupos, máis que nada porque ca maioría simple que colleitaron nas eleccións están na obriga de negociar.